Un dos factos a salientar da primeira xuventude de Ernesto Pérez Guerra, Ernesto Guerra da Cal, é a súa colaboración lingüístico-literaria con Frederico García Lorca nos seus 6 poemas galegos publicados en decembro de 1935 por Anxo Casal. Lorca, consagrado internacionalmente, ten 37 anos. O noso xoven Ernesto, estudante e inédito aprendiz de poeta, é 13 anos máis novo do que Lorca. Acaba de cumprir 24 anos en decembro de 1935. Xoel Gómez dimensiona os 6 poemas galegos de Lorca como o produto literario en galego editado no século XX con maior fortuna, pelo elevado número de reedições, traduções, versións musicais e para suportes audiovisuais e difusón internacional por diferentes métodos. A natural reserva relativa a isto de Ernesto Guerra da Cal durará 50 anos, nada máis e nada menos do que medio século. É un clamoroso silencio que proclama a humildade e modestia do noso Ernesto, ao noso entender. Ernesto Guerra da Cal, na súa obra Rosalía de Castro, antoloxía poética cancioneiro rosaliano, publicada por Guimaraes Editores en 1985, escreve a respecto de García Lorca o que se segue. Frederico García Lorca, 1898-1936, andaluz. Nasceu en Fuentevaqueros, Granada, e morreu asasinado por un escuadrón da morte franquista no inicio da Guerra Civil Española de 1936-1939. Non sería posible trazar numas poucas liñas o perfil humano e artístico do xenial granadino, brutalmente vitimado na plenitude do seu talento criador. A expansón e prestixio da súa obra lírica e dramática é hoxe universal. O poema que aquí incluímos dedicado a Rosalía, un dos seus poetas favoritos, faz parte dos 6 poemas galegos publicados en Santiago de Compostela pela editorial Nós en fins de 1975. Esta composición, como as outras 5 que integran ese breve poemario en lingua galega, foran o resultado dunha colaboración lingüística literaria entre Lorca, nesa altura xa no apoxeo dun renome de ámbito internacional, e que nisto escreve, entón estudante e inédito aprendiz de poeta. O coñecemento que Frederico tiña do galego como lingua oral era o puramente pasivo de o ter ouvido falar á xente do povo durante as súas varias visitas á Galiza e en Madrid, a 2 amigos galegos que habitualmente o usaban entre eles, Serafín Ferro e o que suscribe estas liñas. O seu contacto con a lingua da literatura era tamén bastante precario, províñalle da leitura profundamente intuitiva, máis do que lingüísticamente comprensiva, de Rosalía e algúns poemas medievais e modernos, algúns lidos en antoloxías que eu lle emprestei. A súa máis íntima familiaridade con a fala escrita apoiábase no número considerável de letras de canções galegas que sabía de cor, un tanto quanto infielmente visto o facto, por ele recoñecido, da súa acentuada falta de aptidão para línguas. A fonte deste coñecemento folclórico era o cancioneiro musical popular español do eminente musicoloxista catalán Philippe Pedrell, que era para ele unha especie de breviario do cual nunca se separaba. O escritor galego Eduardo Blanco Amor, que coñeceu Lorca pelo noso intermedio, aposouse, non sen resistencia por parte deste, dos orixinais manuscritos de 5 dos 6 poemas, con o intuito de os dar todos á estampa na Galiza. Propósito ese, tempo depois realizado na editora compostelana Nós de Ánxel Casal,
tamén asasinado en 1976. 4 deses orixinais, completos, e as súas primeiras estrofes do outro son do meu puño e letra. O resto da danza da lúa e da man de Frederico. A razón deste autografismo duplo e simples. A danza comezou e estacou, ficando nese ponto interrompida. Entre tanto, eu tive un accidente de esquí que me aleixou temporariamente o brazo direito. Cando se retomou a elaboración do poema, esa miña manqueira obrigou a que fose ele quen tivese que asumir o papel de escriba. Daí derivan certos erros morfolóxicos flagrantes que nesa parte da danza aparecen. Depois da publicación da edición de Santiago, da cual poucos exemplares sobreviveran á destruidora furia fascista, eses autógrafos ficaran na pose de Blanco Amor. Facto este ao que ele nunca fez a máis leve referencia pública ao longo dos longos anos da súa vida. A pesar das varias e contradictorias versoes que da orixen e proceso da composición dos 6 poemas galegos deu en artigos e entrevistas. Conduta explicável, visto repetidamente terse atribuído unha participación implícita que nunca neles teve. Teve, iso sin, unha intervención a posteriori deturpadora dos textos orixinais. Exemplo claro e patente desas interferencias é a mudanza de títulos do poema que aquí nos ocupa, ao cual restituímos o de Bella Cantiga, que ten no noso autógrafo, como pode verse na reprodución facsimilar que dele incluímos. Este título foi escrito por min con outra caneta algúns días depois da composición do texto. A nova intitulación, que aparece entre parénteses e con outro carácter de letra que xulgamos ser do propio Blanco Amor, é espúrea e aínda por cima cañestra, primeiro por conter o castellanismo neste contexto desusado, cuna, que en bon vernáculo sería verse ou verso, e segundo porque a canción de cuna é o título da delambida e popular comedia de Dona María de la Olejárraga de Martínez Sierra, obra que era para o Frederico dramaturgo unha bête noire. A este atentado á substancia do poema hai que acrescentar 3 graves erros de leitura que a nitidez inequívoca do texto manuscrito non xustifica. Aparecen os 3 no 10º verso, onde o presente indicativo do verbo galego traer, trai, foi mudado para o presente de conxuntivo traia, con prexuízo para a significación e para a sintaxe. A segunda transcripción falsa ocorre na mesma liña onde o monosílabo dor foi alterado para do or, con grave detrimento da medida dese verso que fica con unha sílaba a máis. Aínda nese mesmo verso há outra infidelidade á clara lisón do autógrafo. Da foi corrixido por D. Embora non deixe de haber persoas que se recusan a facer preceder o nome da Galiza do artículo A que lle pertence, eu useio con plena consciencia e Lorca aceitou-o. Aínda non podemos deixar de apuntar outra caprichosa alteración, esta atentatoria á estrutura estrófica do texto do poema. Referímonos á separación dos versos 5 e 6 do resto do corpo da cantiga, cuxa natural relación de secuencia ligada é evidente. Sería tamén discutível a impresión en itálico do cuarteto evocativo da cuadra popular Cantan os galos pro día que Rosalía tan delicadamente glosou, visto se non tratar aquí dunha cantiga folclórica e non aparecer subliñada no manuscrito. Non é este o único poema maltratado pela leviana inxerencia de Blanco Amor que Deus haxa. Os outros non están libres desas correcções. Tense repetidamente falado dos meus silencios en relación á parte que me coube na orixen e criación dos 6 poemas galegos.
hoxe obxecto de interese crítico internacional. A recente descoberta dos meus autógrafos no espolio do escritor galego, depositado no Arquivo e Biblioteca da Deputación Provincial de Ourense, e a súa publicación en facsimilar por Xosé Landeira Irago, en La Voz de Galicia, A Coruña, 6 de xuño de 1985, e en Grial, Revista Galega de Cultura, Vigo, número 88, tomo 13, 1985, facen con que a natural reserva por min até hoxe guardada neste asunto xa non se justifique. É obvio que o esclarecimento circunstanciado e pormenorizado, agora imperativo, da miña parte dos 6 poemas galegos non tería cabimento nesta nota. Esa é cousa que fica para ser feita como debido nun futuro próximo. Ernesto Guerra da Cal publica o poema de Frederico García Lorca, Bella Cantiga, que pasamos a ler. Bella Cantiga. Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Érguete, miña amada, porque o vento muxe como unha vaca. Os arados van e ven, de Santiago para Belén, de Belén para Santiago, un anxo ven con un barco de prata fina que tras a dor da Galiza, Galiza deitada e queda, transida de tristes ervas, ervas que cobren teu leito e a negra fonte dos teus cabelos, cabelos que van ao mar, onde as nubens ten seu manso pombal. Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día, érguete, miña amada, porque o vento muxe como unha vaca.